Xa está disponible para a súa descarga a nova app do Concello de Noia. Esta nova ferramenta, Noia na túa man, pon a disposición dos cidadáns unha serie de servizos que, ademais de facilitar os trámites e as xestións coa administración, proporcionan información de utilidade. Ademais dunha sección de novas, conta cun acceso directo á sede electrónica e un enlace aos teléfonos de interese. Permítenos tamén un acceso directo á sede electrónica do Concello para facer cualquier tipo de trámite, para presentar a través do rexistro da sede electrónica calquer documentación aquí no propio Concello xa se pode facer dende a propia aplicación. Tamén nos permite ter acceso directo aos teléfonos de maior interese, pois como pode ser o teléfono da policía, do centro de saúde, da Garda Civil, o teléfono do propio Concello, tamén hai teléfonos de taxis, e deste xeito pois darlle maior servicio á cidadanía dunha forma moi sinxela que está accesible pois a todas as idades. Ainda que tamén dispón de versión web, a aplicación incorpora importantes vantaxes como o sistema de xeolocalización ou unha sección de avisos mediante notificacións aos usuarios. A aplicación ten a ventaxa da xeolocalización. A estar xeolocalizados, o que temos as posibilidades é de que queremos saber onde está a farmacia máis preto, pois o temos directamente accesible dentro da aplicación. Que hai un evento calquera e queremos saber exactamente onde é, se é na Casa de Cultura, se é no Coliseo, se é no Liceo, se é en calquera lado, pois simplemente lle tocamos ao botón e nos leva exactamente á porta dese sitio, o sea, nos leva exactamente ao sitio onde é. Pois, oye, que son as festas, resulta que van a ser a actuación pois na Praza do Tapal, o que vai a ser aquí na Alameda, pois tamén nos aparece exactamente o sitio onde é. Esos son localizados. E logo, aparte, tamén o sistema de avisos, que moi ben indicaba Laura, que o sistema de avisos é moi importante, porque cando hai unha incidencia calquera, pois un corte de auga, pois que unha calle que hai que cortar porque se vai a facer unha obra ou por calquera motivo, porque un accidente ou calquera tipo de incidente, pois, efectivamente, tamén se pode enviar un aviso, que sería, para que a xente entenda, como un WhatsApp, que se lle tocan na pantalla, pois iría directamente a información sobre eso. O Concello colocou cartéis informativos por todo o municipio para a descarga da aplicación. É tan sinxelo como escanear o código QR que aparece impreso e xa terán Noia na súa man.